campiña de poucos grados se convierte realmente nunha barreira arquitectónica, non digo infranqueable, pero sí con moitos visos de acabar tirado no chan. Abre bastante os ollos porque son esos detalles pequenos, os grandes atrancos vémonos todos, pero son os pequenos que non te das conta, son que realmente marcan a diferencia na calidade de vida dunha persoa, e iso é algo que é unha responsabilidade do Concello, sen dúbida, asumible. Hai que pensar un pouco en dotar de partida presupuestaria para a mellora da accesibilidade e dun xeito permanente ao longo dunha serie de anos para modernizar Santiago e que Santiago este para todo o mundo. Concienciarnos de que temos que intentar facer unha cidade, estamos falando de Santiago, é a capital de Galicia, entón eu creo que temos que intentar que sea accesible para todos.